Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Rama desde Coruña. Eloi desde Madrid. E Noé desde Barcelona. Isto é Nada Original, un podcast no que non dormimos preocupados. E empezamos. É a primeira vez que dicimos Nada Original. Sí, estuve dudando de se decir isto é Nada Original ou isto non é Nada Original. Eu pensei, gramaticalmente correcto, pero confuso. Bueno, entonces, que temas traemos hoxe, rapaces? Viñemos falar de podcast de pago e da mala pinta que vai collendo o panorama dos podcasts, ou está un pouco a sensación como da a mí, non sei se vosotros sodes tan pesimistas como a mí. Eu, a verdad que sí que comparto un pouco do pesimismo, pero creo que de maneira distinta. Dá a sensación de que vimos de sitios distintos na maneira de escoitalo, e a verdade que non sei canto considerades que levamos con isto dos podcasts, ou non sei se recordades canto foi a primeira vez, pero debe levar como entre 10 e 12 anos na miña vida. E claro, eu para min isto iba asociado ao RSS de toda a vida. Seguramente fai 12 anos, non sei vosotros, pero non creo que eu tuvera o concepto de streaming. Entón, para mí o de podcast é algo que precede o streaming. Precede a streaming, precede a Netflix, todas estas cosas, ¿no? Entón, ver ahora, por unha parte, que cada vez hai máis plataformas que pretenden salirse do estándar aberto do RSS, poñer barreiras, e encima que o resultado parece que vai ser un pouco incómodo de cara aos usuarios, pois parece pouco ideal, ¿no? Non sei como vedes vosotros, dame a sensación de que igual vosotros que escoitades o mellor desde o iTunes sobre todo, non sei se sempre foi así, se cambia un pouco o punto de vista. Hombre, cambia no sentido, creo, de que nosotros temos unha opción preferente, mayoritaria, que é escoitar podcast en Apple Podcast ou o que antes era o iTunes, e nunca tuvemos que andar buscando por outras aplicacións. Eu nunca provei Overcast, nin descarguei unha vez iVoox, pero a verdade que pasei del bastante, e decidín bastante rápido que a aplicación que iba a utilizar iba a ser Apple Podcast, porque era a máis conveniente, non é que seña particularmente boa, salta un montón e ten moitos fallos, pero era que xa viña preinstalada e todos os podcasts están en Apple Podcast, entón foi a que decidín utilizar, e nunca, como non teño Android, nunca tuve que andar buscando outras. Ou igual tú andabas buscando aplicacións distintas dependendo de si X ou Y podcast o colgaban en X ou Y aplicación, que eu creo que xa é un problema que houve sobre todo máis fai anos que últimamente. Nosotros en Apple Podcast sempre tuvemos todos os podcasts esencialmente dos que podemos oír falar, buscábalos en Apple e xa os tiñas, e agora o que está pasando é cada vez hai máis podcasts exclusivos de Spotify, exclusivos de Stitcher Premium ou o que seña, que aos cuales non podo acceder con Apple. Supoño que o teu será un pouco distinto a tua experiencia. Ti, Rama, ti tamén eres iTunes, Apple Podcast desde sempre, non? Eu sí, sempre usei a que viña preinstalada no iPhone, pero non teño a sensación actualmente de que me este perdendo cousas, porque, bueno, non estou tan metido nun mundillo como está Noé, entón non me chegan o interés por escoitar algo que está fora, algo de Spotify ou algo de Stitcher. Eu solo me entero do que hai en iTunes. Hombre, por exemplo, a segunda temporada de Crime Town. De Crime Town, sí. Eu estuve escoitando agora que a colgaron en Apple Podcast. Ah, mira, eu non sabía que a colgaron agora. Sí, foron colgando semana a semana, pois unha vez que levaba X tempo en Spotify. 6 meses ou sabes canto en... E agora anunciaron que iban colgar a terceira toda de golpe en Spotify. Pero, que queres que che diga? Eu podo esperar. O sea, non claro, me estou sentindo que me teña perdendo nada. Bueno, sei que está aí. Aparte, eu tamén teño o Spotify Premium. Podría escoitalos se quixera. Pero para min Spotify é como un caixón diferente. É solo para a música e non sei, faíseme raro. O entorno non é o que eu estou acostumbrado para podcast.
así que non o uso. Eu cando empecé de alguma maneira a poñerme un pouco pesimista sobre os podcasts foi cando empecé a ver que Spotify se metía neste negocio de alguma maneira, porque non sorprende que Spotify de alguma maneira quere que escoite a través da súa web e eso non é un estándar aberto como que temos ahora, ¿no? Entonces, bueno, xa sabedes como o cerre do Google Reader pues afectou o RSS e os blogs en general, ¿no? E polo menos teño unha idea que aquilo foi bastante destructivo. Entón, claro, estou esperando a unha catástrofe similar do RSS nos podcasts que ahora mismo, bueno, o desde logo eu valoro como está organizado a experiencia. Que escoitades agora actualmente, ou mellor dito, que vos gustaría escoitar e non podedes porque está baixo un paywall? Eu o único que teño, digamos, ou que tiña na miña lista de suscripcións que se pasou á plataforma de pago, neste caso a Luminary, foi Under the Skin. Sí, algo Russell Brand, Under the Skin. Russell Brand. Russell Brand. O humorista inglés. Eu solo non sei como atopei, pero non sei se é humorista. Sí que o ex marido de Katy Perry. Correcto. O de Russell estaba suscrito e nunca cheguei a escoitarlle nada. Como a tantos outros miles. É moi intenso, un pouco demais. De feito, por eso me sorprendeu que dixeras que era humorista, porque non tiña pinta. Pois Russell Brand era un humorista moi popular en Inglaterra, sobre todo moi popular por esa forma que ten de falar tan grandilocuente e demais, é que cando tiña 20 e pico anos tirouse a media Inglaterra e despois casouse con Katy Perry, coincidindo co matrimonio decide trasladarse a Hollywood e empezar a facer, un par de películas que salieron mal e despois eu digamos que lle perdo a pista, non sei hasta que punto estaría facendo as súas cousas simplemente, que sei. Anos despois volve transformado nesta especie de comentarista político. Eu empecé a volver a escoitalo a raíz da última campaña que gana Cameron, que ele era como moi favorable a Miliband. Pero bueno, tampouco é que me fixera sufrir, tampouco vos creades que escoitaba todos os capítulos ni nada deso, pero bueno, de vez en cuando era un que me poñía bastante no coche, porque era así un pouco largo e non requería toda a miña atención, porque bueno, era como moi denso e xa daba por perdido os seccións. Non sei vosotros que exemplos tedes. Sí que hai cousas, é dicir, eu creo que vosotros tamén valorades os podcasts de Pushkin Industries, os dous de Malcolm Gladwell, o que ten Michael Lewis, eu empecé a escoitar, gustoume bastante. Pushkin, en teoría, ten unha especie de contrato con Luminary a partir da próxima temporada de Revisionist History, creo que pasa a Luminary detrás dun paywall. Ou eso teño oído. Algún podcast novo que recordo que estaba en preparación ou algo polo estilo, incluso xa de antes, cando estaban, digamos, baixo o paraguas de Slate. Bueno, porque, é dicir, o Pushkin Industries nace como o Slate ventila a súa sección de podcast e o director de podcast de Slate pois vaise de Slate e funda a súa propia produtora de podcast co que é o seu a súa estrella naquel momento que é Malcolm Gladwell. E Malcolm Gladwell ficha a Michael Lewis, que é outro gran periodista de non ficción long form, digamos, estadounidense, é o escritor de The Big Short, o de The Blind Side, o de a película esta de Brad Pitt sobre un general manager dun equipo de béisbol, exactamente. Sí, Moneyball, gracias. E eso, así é como nace Pushkin. Ahora, cando ten un podcast Gladwell, outro Michael Lewis e outro Malcolm Gladwell con Rick Rubin, o sea, tenen como a nivel de xente que está facendo podcast, non serán os máis famosos, pero, joder, é como un Dream Team. Pois parece que se van a ir a Luminary detrás de un paywall. E aparte deso, estou escuitando moito últimamente The Ringer, que é unha cadena de podcast esencialmente falan de deporte americano. Escuito o podcast sobre a NBA e despois sei que tenen outros de, bueno, pues típicos podcast de comentario de película e reviews de películas e tal. De feito tenen un que se chama The Rewatchables,
no que se dedican a ver películas bellas, e agora fixeron para Luminari un especial que é de Rewatchables 1999, porque hai un libro que se chama Best Film Year Ever, que dice que 1999 é cando se fixeron as Chámase películas. best.film.year.ever. Eso, punto. Todo con cada palabra con máis énfasis que a anterior. Bueno, eso, que tienen un podcast especial sobre películas de 1999, no cual realmente non sei o que fan porque está detrás dun paywall en Luminari. Quitamos o non? Apeteceríame escoitalo en algún momento? Pois ao mellor sí. Pasa algo se non o escoito, en realidad non. Eu realmente ainda teño bastante en aberto que non escoitei e que me gustaría escoitar e non me chama tanto e teño moitas alternativas como para poñerme a buscar. Pero o mellor sí que hai podcast que sí me arrastrarían si se pasaran atrás dun paywall. Non digo que entrara de cabeza, pero sí que os botaría de menos. Unos cuantos. Estamos pensando en Gimlet con Spotify. Estamos pensando en Gimlet con Spotify, estamos pensando... Bueno, moitos non vai pasar. É dicir, Radiolab non se vai ir porque basicamente é público. Pero, de todas formas, bueno, os que sí que vexo... Bueno, non é que o vexa, porque non teño ni idea, pero sí que poderían, porque é un ecosistema cerrado que... de podcast independientes entre sí, pero tal, os que se podrían coller e montarse a súa propia plataforma e irse son os de Radiotopia. E aí hai uns cuantos que sí que non estaría dispuesto a deixar de escoitar así como así. Radiotopia eu creo que son os que menos posibilidades ten de irse, porque eu creo que non son empresas como a Gimlet ou como a WNYC. De feito, cada unha son unha produtora, o sea, sí, son produtos independientes que son propiedades que o fan. Estamos grabando esto en septiembre de 2019. Veremos de aquí a un ano, por ejemplo. Quería te preguntar que mencionaches de Radiotopia simplemente para entendernos tamén entre nosotros e mesmo para o que nos escoite. Que podcast de Radiotopia son os que teño claro que 99PI para min é o representante máis importante de Radiotopia, pero non sei outros que falaches en plural, que había outros que te doiría deixar de escoitar. Sí, falei en plural, o mellor me viñen moi arriba, pero o que máis me tira, desde logo, é 99PI, pero escoito Ear-Hustle, escoito casi ao día, o de Everything is Alive, os de... A min gustame moito, ainda que é un estilo un pouco raro, o de Benjamin Walker, de Theory of Everything. Ti non é que escoitas de aquí de Radiotopia ou que botarías de menos? Estaba me chamando a atención porque claramente non coincidimos nada máis que nun. Eu de Radiotopia escoito Son Exploder, é un podcast, é un dos meus favoritos realmente. O produtor, o creador do podcast, que é produtor musical, entrevista a distintos produtores musicales e cantantes e pregúntalles polo proceso de creación dunha canción, pero non é que te inspirou ou non solo é que te inspirou ou en que estabas pensando cando fixeches, senón pásame todas as pistas das cancións, vexo que nesta pista tes un didgeridoo, por que se che ocorreu meter un didgeridoo? Ou como fixeche este loop, ou de onde sacache esta idea. Entonces, a mí gustaba moito pola parte de realmente ver a xente, pois a Solange Knowles ou que sei eu, figuras estrellas do pop, a Robin, a Sueca e demais, que pensarías pois que están en outra cousa, en facer espectáculos atractivos ou en coreografías e tal, e non, realmente están ali metidas na sala de produción dicindo, no, vamos baixar un pouco os baixos aquí e vamos meter este riff aquí de guitarra ou que seña. Entonces, por unha parte, gustame por eso, pero despois... Quenes eran os tíos que compoñían as súas letras con un Excel? Wizard. O señor de Wizard ten un Excel con frases que rítmicamente lle sonan ben, outro Excel con, non me acordo como era, como con títulos, e vai nos mezclando aleatoriamente a ver se lle sale algunha cousa. O sea, as letras de Wizard non tenen ningún tipo de sentido porque non lle los busca. Simplemente xunta frases, pero ademais ten as frases identificadas como ou ordenadas como polo número de acentos.
Entonces te necesita unha frase que seña entonces busca, encontra unha que e pega aí, e da igual o que poña. Entonces a letra das cancións é completamente aleatoria. Visionarios son, Está a un paso de que a música de Wizard a faiga directamente un ordenador inteiro. Son Exploder un, e despois outros que tamén me gustan moito son os de Phoebe Judge. Criminal e This Is Love. E This Is Love, sí. Sí. Todos, eu escoito todo. E de Memory Palace me parece un pouco ñoño demais. Parece un pouco Carlos del Amor. Pero bueno, a verdade é que os escoito todos. Eu o de This Is Love estuve en suscrito, creo que debín escoitar un solamente, non me debeu, xa non me acordo, ni siquiera dos detalles, pero bueno. A mí o de This Is Love, sobre todo gustou a terceira temporada. En teoría eran, bueno, despois de facer 4 anos de programas sobre criminales e historias de crimen, que no noso podcast Criminal, que era un pouco máis exitoso que tiña, pois parece que decidiron facer un podcast sobre historias de amor. Eu escutei as 2 primeiras temporadas e non me entusiasmaron, pero a terceira directamente a muller foi a gravar a Italia, porque eu diría que porque lle apetecía ir a Italia, dixo, bueno, pois tira, con isto xa fai unha temporada. E podedes gravalo como gastos de empresa. Efectivamente. É costumbrismo e son historias moi sencillas e non son grandes revelacións reiviolaveras, pero a mí gustou moito. Me parece máis que a historia do paisano que dibuixaba o seu pueblo natal desde a emigración, ese de todo de memoria, esa molou un montón. A verdade que dadesme ganas de volver a volver a escoitar algún máis destes. De feito, acabo de suscribir algún, din o paso de suscribir a Song Exploder por fin e Theory of Everything, a ver que xa vos contarei. A ver como... Theory of Everything, eu teño curiosidade por saber que opinas tú. É un podcast que te gusta ou odias, creo, non ten término medio. É un rollo, ten un estilo de mezclar a realidade ca ficción, pero abertamente, sin, vamos, todo conspiranoico, intenta que chegue un momento en que non podas distinguir, ou a veces é moi obvio que é todo mentira, ou hai veces que de que coño me estás falando, tal, é un estilo moi raro. Sí, pero sobre todo un estilo tamén moi de collage, que polo que menos me gusta, porque ao mellor mete poemas, cancións, collages, documentales bellos, é todo moi... Non hai un narrador claro que che vai explicando o que faz, non é... Soltoche isto que traigo nunha carretilla, potocho encima e tú mira a ver que sacas de aí. Pero bueno, últimamente como fixo capítulos que son series sobre un mismo tema, aí esa o mellorou un pouco. Por exemplo, mandou a seus axudantes a ver distintas comunidades utópicas por toda América. Bueno, en calquer caso, xa digo, aquí a predicción que se fixo foi o que dixo Noé, a parecer que fíome do seu criterio, verdad? Porque conoce quen hai detrás e todo eso, que parece que é dos que menos hai que preocupar. Non sei, é verdade que o que teño máis, digamos, do que máis seguín a noticia, como decíamos antes, foi cando Spotify mercou Gimlet. Temos aí un par, polo menos, que escoitamos sempre e doeríame bastante perdelos. Sí, a verdade é que é o que ten, é dicir, é a pinta que ten, porque de momento están dicindo que non, que os van deixar en aberto, que lles é parte da súa estrategia ter uns shows que vayan en aberto como para que lles faigan de palanca pos que están detrás de muro de pago, pero dá a sensación de que se van a acabar indo todos. Eu o que creo é que van seguir co modelo que abriu Cranetown, de colgar todo en temporadas completas ou os capítulos máis recientes semana a semana, colgalos en Spotify Premium e logo dai a X meses poñer pues, por exemplo, vanse en agosto os de Reply de vacaciones, pois colgamos toda a temporada anterior de golpe para que a vexan os que non pagaron. Ou solo os 5 máis votados pola audiencia ou algo así. Home, a verdade, eu podo esperar. Se o futuro que nos espera é premium por poder escoitar antes, é a verdade que digo máis, vía estándar aberto
RSS ou que non. Sí, é que realmente os podcasts hasta agora, a experiencia que temos nosotros de escutar, os podcasts xa son de sempre, son burbujas de tempo que están aí flotando, que non tenen que ser actuales, nin Radiola, podelo escutar agora o mesmo programa de Radiola que fai 10 anos e vai seguir volando a cabeza, non é necesario que señor de ahora. Entón, vai haber que esperar 6 meses, bueno, pois pues espérase. De todas formas, si Reply All colga en Spotify, empezaría a escoitar podcast en Spotify. O sea, que o pago, Home, pues, sí, usaría. podendo. Sí. Sí. Bueno, Pero ves, sí. en cambio, Crackdown gustábame. Escoito E quitaron aínda de aí tal. e deixaste de Quitaron escuitalo. deixeno de escoitar e dicen, está en Spotify cando me acorde del, escoitarei, non? É verdade que para min o de escoitar podcast sempre foi unha experiencia moi individual. Isto que estamos facendo aquí de comentar entre nosotros é o máis social que estou facendo cos podcasts, Sí. como a quen di, ¿no? Entonces a inmediatez o de viste ayer Los Serrano nunca foi un problema que eu tuvera cos podcasts. Hasta ahora que de repente che chega ao grupo de WhatsApp, pois escoitache o último radioambulante. Hasta ahora. O É problema que neste nosotros... grupo é o que prega esta valla. Sí, E retroalimentámonos o noso vicio cos podcasts. De que precios estamos falando? Que isto vésome ahora e non chegamos a falar, non cheguei a mirar. Minari literalmente ainda non podemos, solo está en Estados Unidos e Reino Unido. Non sei que precios ten en Estados Unidos, pero despois o demais que Spotify Premium non sei canto lle vale a Spotify son 9,99 ao mes. Eso é música e podcast, non hai un modelo solo podcast, solo música, verdad? Ou si? No, pagas e tes todo. Aparte que Spotify non sei como está agora, porque agora teño a versión premium de pago, pero antes o que tiñas era, si escoitabas en aberto, simplemente metían un anuncio cada 2 ou 3 cancións, e agora o que farían sería supoño que seguirán metendo anuncios nos podcasts, e se o pagas, pois escoítalo sin anuncios. Eu descargueimo porque había unha alguén de Reddit recopilou unha lista de reproducción de Spotify con todas as cancións que se escuitaran en This American Life. Entonces, no momento de estar intentando conseguir a canción ou buscar cancións para meter de fondo aquí, pois tome por baixar Spotify para escuitalas. E non, funciona moito peor do que funcionaba antes, En plan, agora vai todo por listas de reproducción e prácticamente só te podes poñer a escoitar unha lista de reproducción ou polo menos intentas buscar un cantante e unha canción en concreto. Falas da versión móvil. A versión gratis. Na versión móvil. Non sei. Sí, claro, o escoitei no móvil. No ordenador, eu creo que de feito iba a preguntar por aí, porque no ordenador eu creo que sigue sendo tal como está dicindo Rama, pero por exemplo, a versión móvil para música está cortada, ainda que ti teñas eso, non podes dicir unha canción concreta, se non me equivoco, tal como estás dicindo ti, non é? Pois que es un artista, el ponche o típico a radio do artista, cousas similares que decidiu Spotify que son similares. É dicir, solo podes escoller canción a canción entonces na versión de pago. Eso non o sabía. Na versión de pago é en PC, ordenador. En Windows, vale, ou web player, ti podes é o que é tal cual como dixeches ti. O que non sei, claro, non sei como encaixa o modelo da app móvil, pois claro, coas cancións se encaixa porque dis a radio eu que sei, dixe a música que seña do artista que che guste e ponche cousas similares. Pero claro, modelo podcast que dis, quero escoitar un podcast e ponche un episodio do outro. Que se parece? Non parece que acaba de encaixar o modelo, ¿no? Pues en cambio eso a min gustaría. Que me dis? Para conocer cousas. Oye, apetece conocer un podcast deste estilo. A ver, que me sale de aí? Tamén, eu non sei hasta que punto. Bueno, iba a decir que hai menos, digamos, para facer ese tipo de recomendacións basadas en machine learning, esas cosas que se fan con música, como que hai un pouco os datos, claro, os datos, os tamaño dos datos son menores co podcast para facer isto, pero bueno, supoño que facer recomendacións
entre comillas, é gratis, acertar ou fallar. Bueno, fallar non ten coste, como a quen di. Todo convergería hacia que 99 PI. Igual que hai uns anos en YouTube todo convergía hacia o Gangnam Style. Eso. Hai unha cousa, estábamos falando antes cambiando vos de tema, pero que me acabo de acordar. Vosotros conocedes Wilson? Wilson. As pelotas de tenis. Sí. O amigo de Tom Hanks. Creo que vai por aí. Wilson é unha esencialmente como unha revista que todas as semanas publica un número. Entre esos números son 4 ou 5 recomendacións. Ou é como se queredes, é como unha newsletter de recomendacións de podcast. Pero, bueno, está nunha app, ten unha presentación bonita, ten a propia app xa funciona como reproductor e está bastante ben. Agora que falaba como de recomendacións temáticas ou por o estilo, isto ten un comisario, digamos, detrás que fai números temáticos que os escolle el. Non é machine learning, pero está ben, é curioso. É curioso como idea, eu realmente non utilizo prácticamente nada, polo de sempre estou suscrito a 70 podcast pola miña conta e xa me chega, pero bueno. É un pouco contracorriente, verdad? Porque no mundo do on demand de estas cousas, unha persona seleccionando cousas para ti non sei, Apple Music usa ese modelo. Ten listas curated by real people ou algo así. Quer decir, listas de reproducción do pop japonés dos 80 ou tal. Son cousas raras e buscadas, terá un montón de xente contratada, porque lle sobran os cartos a Apple, para facer esas cousas. Listas heavy sobre dinosaurios ou así, cousas moi específicas. E non será rama curated by real people, TM app created by... No. É curioso, a verdad que nunca non pensaba desa maneira, pero no fondo que si non estamos facendo nosotros cun episodio como este, máis que dar recomendacións de que escoitar e non escoitar, ¿no? Real people. Efectivamente. É que tú decías, vai contracorriente, no, é decir, aquí hai algo que nunca pasará de moda e vai ser a xente pedante querendo facer recomendacións de cosas que escoitou, eso vamos a estar de moda sempre. Sí, a xente periquita. Nada, para terminar, solo acabei por vírseme á mente, parece como que este capítulo que íbamos falar desto, dos podcast de pagos, paywalls, esas cousas, creo que ao final recordoume a eses debuxos de Oatmeal, que non sei se recordades, que era como unha serie que decía The State of the Web, e que periódicamente iba dibuxando. Non sei se recordades. No. The Oatmeal conocedes, non? Sí, The Oatmeal sí, pero non me sona. Que se repetiu, non sei, 3 ou 4 veces, que era The State of the Web. E ao final, nosotros íbamos falar desto, e o que fixemos foi The State of the Podcast, máis que que os temores. Tú propós o tema, nosotros facemos o que podemos. Que máis? Bueno, algo a comentar máis? Non, eu sobre isto non teño nada a contar. Se queredes saltar o tema das recomendacións. Bueno, tedes algunha recomendación ou algún... Eu teño unha cousa que atopei fai unhas semanas, que é un canal de YouTube que se chama Tire Su, que non sei se conocedes. Vino a raíz dunha persona que sigo en Twitter que debe ser como biólogo genetista ou algo así. E un día compartí un vídeo destes e dixen, que cousa é esta, non? E dicía, o vídeo titulábase The Dinosaur Tire List. Parecía como con tono de seriedade, pero claramente era parodia. Vai dicindo cales eran os dinosaurios os mellores desde o punto de vista evolutivo. E faino todo como se os animales, este vídeo era de dinosaurios, pero fai outros de outro tipo, como se fosen personajes que ti podes escoller en xogos destos masivos multiplataforma tipo WoW e cousas destas. Fala todo unha jerga que eu non conocía e fun conocendo vendo o canal, así un pouco deses videoxogos. E bueno, a min que me gustan moito os animales, a zoología, esas cousas en general desde que son pequeno, pareceume realmente divertido. A verdad que fai como 15 anos que non xogo en serio a videoxogos, esas cousas, entón eso quedouseme moi atrás. Pero bueno, aprecio as bromas e aparte de que a información en sí é precisa, o subyacente de que fala de zoología, nótase que é unha persona informada. A verdad que pasei un par de horas ali, quedei moi contento. T-I-E-R-Zoo. Exacto. Sí.
Bueno, pues mirarei, no? Pero non teño ni idea de... Eu, a raíz de que Eloi me fixera chegar, sí que lle vin un par de capítulos e secundo a recomendación. Vale, tú tes algunha de por ti ou solo pirateas a felicidade dos demais? No, eu esta semana o que máis feliz me fixo foi que colgaron gratis os de Nintendo para Switch un emulador de Super Nintendo. Estuve viciando a Link to the Past, o mellor Zelda. Bueno, o mellor daquela época. Noé, de ti? Eu, a raíz un capítulo de Song Exploder que era sobre Robin, cantante sueca, deume por escutar basicamente a única canción que lle conocía, que é un dos meus vídeos favoritos de internet, que é Call Your Girlfriend, na súa actuación no Saturday Night Live hai posiblemente 10 anos, e basicamente ponse a facer volteretas marcha atrás, non sei como explicalo, a mitad de canción e a bailar dunha maneira descoordinada, graciosa e tierna, non sei, dame a sensación como de que a vez non lle importa estar facendo un pouco ridículo e a vez está facendo ridículo adrede como parte da súa actuación. Non sei, non acabo de saber se é perfectamente honesto e honrado e todo o real que quero que seña ou hai unha parte de cálculo detrás, pero de todas maneiras gustaba moito. E a raíz dese tamén hai outra actuación que é Future Islands cantando Seasons no programa de David Letterman, no cual o señor a mitad de canción pon a súa voz de monstruo das galletas e ponse a bailar e en general deixa alucinado a Letterman. Son dúas cousas que sempre me fan plantearme se as fan adrede ou se non, pero sempre me ponen feliz. Verei eses vídeos, non é? A verdad, porque non os conozo. De feito, Call Your Girlfriend ahora mismo ni na teño na mente. Si son sí, ou tampouco. No, tampouco. Vas te levar unha sorpresa. Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more.